Gracias Ricardo, gracias Beni, gracias a Iglú. Efectivamente, esa banda tan cambiada, como dicían. Había por aí algunha cara que xa me soa a mí de outras edicións de banda curta. En fin, nun momentiño, nuns minutos, imos escoitar ese directo tan enérxico e contundente que prometen, pero que antes temos que desfacer un tirapuxa musical que hai entre dúas localidades, e do que banda curta foi protagonista involuntario. Veredes, seguro que lembrades que hai unhas semanas falábamos de que na zona de Ordes e de Cerceda é onde máis grupos que fan rock en galego hai por metro cadrado. Seguro que lembrades, verdad? Bueno, pois iso, como en tantos outros puntos de Galicia, vírono tamén en Teo, a carón de Santiago, o ladiño mesmo, e agarraron un cabreo. Porque resulta que din que na zona de Calo hai alo menos tantos grupos facendo rock en galego como en Ordes en Cerceda. Entón a nos non nos quedou máis remedio que ir a talí e darlles o dereito de réplica. Benvidos a Cornide. Oín por aí que só había rock en galego aí mogollón en Ordes, e non é certo, senón que aquí no Concello de Teo hai grupos esgalla. E aquí, bueno, entramos aquí no noso ensayo que é aquí e tal, vou vos enseñar. Pasade para dentro. Somos aquí no Mental, metemos caña en galego. Como é a nosa lingua, pois decidimos facer rock and roll en galego. Bebendo de moitos grupos, que houbo antes que nós, precursores. Gracias, Valentina. Hola, somos Eu creo que o que somos é un grupo desenfadado e comprometido. Ainda así, hai xente que pensa que somos uns payasos. Nos o único que lle temos que decir a esa xente é gracias. Sempre fixamos. Cantamos en galego e pretendemos expandir o galego por todo o mundo. Boas, nós somos Anestesia, tamén somos do Concello de Teo. Comezamos facendo versións dos grupos que nos gustaban, como Pantera, Metallica, Iron Maiden. E agora facemos temas propios, pero cambiamos o idioma do inglés que utilizaban eses grupos polo galego, que é o noso. E dentro do Concello de Teo, non sei, nós temos como influencia grupos de Estados Unidos e de Inglaterra e así. Pois agora mesmo en Teo está vendo unha eclosión de grupos e de moito nivel. En Calo sempre houbo moito de todo, me refiero musicalmente, non solamente de rock, tamén houbo grupos folk, banda de gaitas, banda de música. E quizás sexa porque o euroconector da televisión nunca funcionou ben en esta zona e no seu tempo a pensar. O Concello organiza desde fai un par de anos, todos os veranos organiza un Expresa Teo, chamase, é un festival así que xunta aos grupos da zona. Como temos moi bo rollo entre os grupos de por aquí, máis ou menos sempre se tocamos xuntos a unha festa, vamos. É un pique, pero sano. A mí en os grupos de órdenes, Censar mólame bastante, a Machina tamén me parece moi bons. Retámonos desde aquí os de órdenes a que fagamos algo xuntos, porque defendamos o galego xuntos. Hai que dar ese reto. A ver se os de Calo e os de Cerceda fan algo xuntos. O que sí que queda claro é que en Teo hai un montón de grupos que fan rock en galego. E se algunha localidade máis, algunha zona máis quere apuntarse a isto e quere desafiar a Cerceda e Ordes ou a Teo a ver onde hai máis grupos que fan rock en galego, que chame, que tamén lle podemos botar unha ollada. Porque a verdade, Calo, Casalonga, Cerceda, Ordes, Caldas de Reis, onde ven o noso novo grupo, hai unha auténtica explosión de xente que está agora mesmo facendo rock, facendo música en Galicia, e nós estamos aquí para contalo. E non só para contalo, que para nós tamén é un privilexio isto de poder ser o lugar onde se presentan os novos traballos discográficos das nosas bandas.